Buenas, señor delegado. ¿Puede darme una valoración de cómo impactan este tipo de eventos en el rural? Bueno, eu creo que é un deses tipos de eventos que é fundamental. Nós apostamos decididamente polo rural e creo que este país, que fundamentalmente Galicia é un país rural, é dicir, ten que apostar necesariamente por este tipo de eventos. Traer a estes expertos para falar aquí xustamente en Sober deste tipo de cuestións, primeiro, representa ou dicir, é un espello e unha ventana para que Sober e todos os nosos núcleos rurales poidan conocerse, pero segundo tamén para ver que efectivamente a riqueza deste país, a riqueza de Galicia, Galicia é rural. Por lo tanto, temos que plantexarnos a necesidade de que temos que traballar cara a cara con esa realidade e unha realidade que nos leva a que invistamos, como está facendo o Goberno de España, no rural, porque estamos convencidos de que as persoas vivan donde vivan teñen que ter exactamente as mesmas oportunidades, oportunidades educativas, oportunidades sanitarias, oportunidades de comunicación e oportunidades de poder traballar e formar unha familia. Por lo tanto, eu creo que este encontro é un encontro que dende o Goberno de España agradecemos, impulsamos e dende logo dicir aplaudimos, porque o que representa non é ni máis ni menos o que somos como galegos e o que queremos seguir sendo, por certo.